Hola Chisco, que tal? Hola Xosé, que aquí estupendamente. Que Lobeira Grande. que che pareceu esta viaxe dende Cea a Lobeira no Leviatán e que che pareceu reencontrarte outra vez ca Lobeira 25 anos despois? Como ve a situación? Bueno, a viaxe encantoume sobre todo porque sentí por primeira vez na man unha cara de timón. A vibración dunha cara de timón que te trae o barco dende alá máis ou menos na dirección correcta. Sinto-me moi orgulloso de mí mesmo. Xe un aprendizaxe fantástico. Bueno, este día que temos maravilloso, esta paisaxe, este reencontro con este espazo, o que viñen hai máis de 25 anos un par de veces, pois éncheme de ledicia. Hoxe un día moi feliz para mí. Estamos rodeados de mascatos, vemos golfiños, está... Arroaxes tamén? Arroaxes, está o mar precioso. Nada, moi ben. Mira, contigo, con César e con Maribel, fantástico. Mira, estes vídeos os fago para difundir a cultura do mar. Seguramente que habrá moitísima xente que te coñece e outra non tanto. E esa xente que non te coñece tanto, poderíanos explicar un pouquiño quen é Chisco e como sendo unha persona do interior, de Ourense, creo, acabaches achegándote á Costa da Morte e aí estás afincado en Lira e aí estás, que despois nos vas a recitar un poema de un poemario moi mariñeiro, Mar de Lira, non? Será o nome o di todo. Podías nos explicar un pouquiño quen é Chisco, un pouquiño da súa trayectoria, cantos libros ten, así un resumen, un breve resumen. Bueno, Chisco é gustaríame pensar que sigue sendo un rapaz que naceu no ano 1956 en Ourense. Pesei 5,5 kg ao nacer, nacín de cesárea, cando a enfermeira da clínica me colleu, dixo, isto non é un neno, isto é un cachalote. Un cachalote? Sí. A palabra que dixo? Sí. E dende aquela, durante un tempo, na rúa de Santo Domingo Ourense fun o cachalotiño da Pepita. Hasta que pasei a ser Paquito. Eso antes de ser Chisco. Bueno, eu nací en Ourense, vivi en Ourense hasta os 25 anos, logo fume a vivir a Coruña. Descubrín este territorio da man de Maribel, porque Maribel estaba co arqueólogo Luis Monteagudo, o antropólogo Fernando Alonso Romero, e co escritor e historiador Arturo Romaní, investigando o Monte do Pindo. Tiñan unha casa aí alugada na Curra, eu cheguei aquí e, bueno, sentín que este espazo, esta conxugación de monte e mar, tiña unha potencia telúrica, unha forza natural que me atraía e que, bueno, de algún xeito non se apoderou de min, sino que namoroume, non? E aquí estamos desde entón, con casa en Lira. Bueno, aquí aprendín todo canto sei de mar, aprendino aquí. Aquí viñen 2 veces con Xosé Fisterrán, un dos grandes mariñeiros que había en Lira, sendo de Fisterra, pero casado en Lira, no seu barco Anxos 3, que aparece neste libro Mar de Lira. Hai varios poemas neste libro que teñen a Xosé como, digamos, protagonista, tamén a outros pescadores do Porto de Lira como Lobelos tamén aparecen por aquí. Nada, eu sigo vindo aquí, agora supoño que virei máis porque, como diría un portugués, estou reformado. Esa xubilación espero que me permita pasar aquí temporadas máis longas, non só as fins de semana e a temporada de verán, senón, bueno, libremente, cando apeteza e cando queramos poder vir aquí, xa con liberdade. Eu sinto que este territorio, que a potencia que ten, transformouse tamén para min en espacio de xeografía literaria. Creo que son unha persoa con moita sorte, digo moitas veces, porque tuve
dous momentos na vida de moita felicidade. A infancia, que é común para todos, pero logo volvín a ser feliz aquí. Entón, este territorio ourense son os dous territorios literarios por excelencia. Vivo na Coruña, pero Coruña non se interiorizou da mesma maneira que este territorio dentro de min, de maneira que aquí pois teño un libro de poemas, teño libros de viaxes, teño unha novela que sucede toda inteiramente aquí, prácticamente. Que se chama? En Nova York, Alma e o Mar. A última, a derradeira novela. E, bueno, teño o libro das crevas de aquí, teño... O libro das crevas que o fixeches en colaboración con a tua muller, de Osetos. Explica un momento... Bueno, a creva é... Explica o que é unha creva, porque hai xente que vai dicir é unha palabra que se escuta normalmente, pero que é unha creva? Creva en linguaxe da Costa da Morte é todo aquilo que o mar vai deixando na liña da marea, non? A creva principal toda a vida foi a madeira, crevas tamén eran aos restos de naufraxios, o que o mar arrancaba das adegas dos barcos e ia deixando por aí por o litoral. Hoxe crevas, por desgraza tamén é o plástico, non? É unha creva criminal como foi o fuel, non? Sí, ese libro está feito consoamente contigo e tua muller, porque a tua muller aporta as fotografías, non? Sí, ela chega as imaxes, sí. Un libro que lle recomendo a todo o mundo, as crevas. Crevas, outro xeito de andar ao mar. Outro xeito de andar ao mar. Porque deu lugar a un oficio, claro, o oficio de creveiro, que ainda existe. Existe, sí. Xente que percorría a ribeira para ver que deixar o mar, e con eso ou apuntalar a casa, facer unha fiestra, unha porta, ou vender as cousas, non? Nunha economía ao límite de subsistencia, pois eso era unha chega que foi importante, e durante un tempo o oficio de creveiro existiu. Eu coñezo xente que foi creveira, e a máis explicábame como era un pouco a actividade, como sabían cando no mar había algo abollando grande, que era cando eles dicían a cagada de gagrópila, non a cagada de gagrópila, perdón, a cagada da gaivota, que non é cagada, que é gagrópila, eso que a gaivota regurxita porque non pode dixerir, e que dicían que cando nesa cagada había moito percebe de sombra, que algo grande estaba abollando no mar, porque aí as gaivotas pousaban e alimentabanse. Entón estaban xa atentos, non? Iban sempre cun sacho a ribeira, porque o sacho podía valer para chegar a unha creva, para facer un burato e esconder algo moi pesado que debía que volver con axuda para collela para que non atopase outro, ou para defendela en caso de que dous creveiros atopasen máis ou menos ao mesmo tempo. Bueno, Chisco, pero ahora que estás falando das crevas, ti que eres un quebreiro, tua muller é unha gran creveira tamén, cal é esa cousa que me falaras unha vez que é moi buscada a nivel mundial? Unha goma, non? Como unha palabra rara. Gutapercha, hai gutapercha. Como é? Gutapercha. Gutapercha, explícanos, non? Gutapercha hai hoxe na playa de Carnota varias pacas. Non fastidies. Sí. E de onde ven eso? Bueno, a gutapercha no século XIX, cando empezan a facer atender o cableado intercontinental para a transmisión por radio, por telefonía, en principio cubren de caucho, pero decátanse de que o caucho non é moi bo protector do cable. Entón, Siemens, o Siemens alemán, que dá lugar aos electrodomésticos despois, Siemens, un científico alemán, descubre unha goma procedente dunha árbore que non é exactamente o caucho, creo que era por a zona de Ceilán. Era unha árbore que os nativos chamabanlle gutapercha, non? Entón, de aí ven a gutapercha, empezan a buscar a procesar ese líquido da gutapercha, esa resina, e fan un sistema, un protector de cable diferente, que xa non é con caucho, senón que é con gutapercha. A gutapercha chega a ter moita utilidade no finales do XIX e principios do XX, ata a punto de case distinguirse os bosques de gutapercha. Hoxe con gutapercha fanse material de endodoncia para odontoloxía, fanse as pelotas de golf, fanse moitas cousas. E hai moita mitoloxía, porque o Titanic levaba gutapercha nas adegas, hai varios buques de transporte que se sabe que levaban gutapercha fundidos por
por submarinos alemáns na Canle da Mancha na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, e últimamente empezaron a aparecer planchas de gutapercha por aí, os oceanógrafos tras estudiar onde aparecían decidiron que non era do Titanic e que non era consecuencia de ter entrado no Titanic e movido parte do que pode ser a carga da adega cando sacaron cousas dela, o Cameron, sino que probablemente tiña máis que ver con algún dos pecios fundidos entre a Primeira e a Segunda Guerra Mundial na Canle da Mancha que se moveu cando se fixo o túnel que conecta a illa, as illas co continente. E, bueno, aparecen por aí en Panchés, apareceu unha plancha, na Mariña apareceron, e hai unha asociación internacional de gutaperchistas. E a mí gustaríame pertencer, pero hai que, bueno, tería que atopar unha plancha desas, pero algún día igual a tope. Pero non dis que ahora hai dúas? Pero hai pacas, pero non son as planchas que levan o nome. Dentro da gutapercha hai categorías. Son pacas de gutapercha, son bloques cúbicos que pesan moito, con planchas que a gutapercha está colocada por estratos, vese moi ben, e outros son planchas finas que levan o nome gutapercha, gravado fora, que é o que a xente colecciona. Bueno, e cal foi a túa creba máis interesante que atopaches? Bueno, atopei moitas, pero atopei un chaleco salvavidos de Panamá que chamaba Che Guevara. Hostia! Seguramente que andarás buscando como un loco si aparece ámbar gris, non? Sempre miro os coídos. Sí, pero nunca topaches nada, non? Bueno, ámbar gris, explica un pouquiño. O ámbar gris é un produto produto digestivo do cachalote, que o cachalote cando caza un calamar xigante hai partes de coriáceas do calamar xigante que caza nas fonduras abisais a 1500 ou 2000 metros de profundidade. Entón, como non pode digerirlos para que non lle perforen o estómago, rodeaos de unha grasa que logo evacúa polo ano, que flota, porque ten menos densidade que a auga, flota no mar, que aparece en terra, e iso sempre tuvo moito valor porque era o único produto que coñecía o home de maneira natural, que era quen de fixar todos os recendos da natureza. O recendo é volátil e o ámbar gris era capaz de fixarlo. Entón, durante moitos anos, séculos, se utilizou na perfumería de luxo e chegou a ter moitísimo valor. Era o patrón de valor do ámbar gris a finales do século XIX e principios do XX, era superior ao do ouro. Bueno, pois nada, pois gustaríanos escoitar algún poema mariñeiro dese do teu poemario Mar de Lira. Está aquí. Aí está, un libro moi recomendable. Xa non se atopa. Non se atopa, xa, é logo. Porque a editorial Nosa Terra pechou e non... Bueno, pero habrá que facer unha reedición. Bueno, hai no mercado de segunda má ou por aí, non? Pero xa non se atopa neste momento. Bueno, pois nada, escoitámoste atentamente como... Bueno, vou recitar aquí un par de poemas. Temos aí Fisterra, aí tú e eu organizamos unha vez unha iniciativa de reivindicar o son da vaca de Fisterra que deixou de soar no ano 2009. Se hai que falar de sons ancestrais da Costa da Morte, a vaca de Fisterra, que, a ver, claro, que a xente non se pode imaginar, moita xente que está escuitando isto, que era un son que se escuitaba a uns 50 kilómetros, porque eu estaba en C e se escuitaba perfectamente. Era cando había néboa, se encendía, efectivamente o son era moi parecido ao son dunha vaca. Era a palabra é nautófono, non? Un sinal fónico de son do mar, non? Bueno, pois este poema empeza co primeiro verso invoca a vaca de Fisterra. O poema chamase Borraxeira, logo borraxeira o nevoeiro que cubre todo e que non permite ver, pero que a xente saiba a navegar e producese como un eco entre os golpes que se produen na coberta e as voces transmítense de unha maneira extraña dun barco a outro, non? Eso, bueno, vivido, entón este poema xoga un pouco con todo eso, titulase Borraxeira, bueno, alá vai, para ti. Borraxeira.
Berro de alén mar. Así é o bruar da luz da fin da terra, cando a constancia da brétema absolve o espertar do día. Dos homes só resta entón a voz, como a canción de Ciclope. Se sebe, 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 charqueira, eira, eira, petoncero, fero, fero, proxectada contra as ondas do mar informe. Navegar sobre a nada, ese é o valor dos homes que faenan sobre o gume dun eco. Golfeiras, eiras, eiras, calafato, fato, fato, aquí pa rayo, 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 aquí jaucho, ucho, ucho, aquí chamaco, mancho, maco, anxos tres, manchos tres, os tres, por 40 kilos de polvo na cacea encarnada, aquí tutúa, túa, túa, javilán, vilán, vilán, pistolas, tolas, tolas, canción de Ciclope, fantasmas alterando o GPS, o mesó na eira contra a brétema, o mesó, o memar, por fora dos forcados, sobre a coca da barra, 100 polvos na cacea, unha pedra na casa e unha tella virada de esperanza. Bruada de alén mar na borraxeira, 100 mañás entre brétema e salseiros, pegadas de memoria no carreiro da illa, lembranza de outros homes no carreiro da laxe. Mar de lira, mar de lira, de lira, de lira, constancia de alén mar, sorte encarnada. E agora vou cantar, Moi ben. porque un compositor de Ourense puxolle música a 14 poemas deste libro e sacou un disco. E, bueno, eso ahora permíteme xogar ca posibilidade de cantar en Costeira, que é un poema de amor desde a perspectiva da muller que queda en terra, que agarda polo mariñeiro, pois empeza como canción, empeza así. Quero ser barca relinga que reteña o teu sorriso, quilla coa que navegar o teu amor, e non a espera, quero ser o constante elixir dos teus aloucos, fluido ronsel dos teus devezos, o destino das folerpas que a soidade ceiba no leito que compartes pero que non me acolle. Quero ser o mar que respira, a mazá que non comes e que extrañas, a saudade mesma que te abraza. Morrería por te ver namorada cada novo amencer, por ser o peixe que escolles e acaricias, o xeo que fonde a túa calor, a cuberta de espellos que te mira. Morrería por ti, amor. Bueno, e logo recito outro que se titula Ecoloxía, xa que estamos aquí nun lugar tan simbólico desde ese punto de vista, porque é un lugar a preservar, un lugar... Por certo, como atopas a Illa Lobeira de limpa? Bueno, perfecta. Sei que viñeron a limpar outro día, ademais, non? Sí, pero bueno, a verdad que a xente que está vindo aquí que... Levouse todo plástico, sí. sí, bueno, por eso, reclamando que o desexo de o final de un tipo de contaminación que está acabando co planeta, sobre todo cos océanos, pois vai esta ecoloxía. E máis fala de Cuchía, que é un dos grandes creveiros que me contou a min boa parte da historia do que sei das crevas. Ecoloxía. Pensar que tendo o mundo tantos milleiros de anos, a memoria da destrucción ven sendo a miña propia memoria, comentou Cuchía, metendo
o crego nunha furada de séculos e enganchando pola gorxa un congro que precisou de 3 descabelos para morrer sorprendido pola tensión da historia. En este remato temos aí detrás o Pedregal, o Monte do Pindo, conxugándose co mar. Algo fantástico que sabes que a nosa costa toda, a Galiza, é unha beleza, pero eu aquí, traballei aquí toda a vida e son daqui da Costa da Morte e alucino porque non hai outro sitio que de repente dende o mar se alce unha montaña como esa, como Monte do Pindo de 600 metros, porque si vas ao norte, non? Vas ao norte, hai montañas máis altas, pero bueno, xa forman parte de toda a paisaxe, pero que aquí non, aquí vemos montañas máis ou menos suaves, e bueno, isto é máxico, non? Pois, como o Monte do Pindo é coñecido aquí como Pedregal, pois vai o Pedregal. O Pedregal. Ascende o Pedregal por camiños que non levan a ningures, como algúns días. Xa sabes, esas mañás con touca sobre a fronte e os ollos que nos deixan sen valor e sen ánimo. Pero hai outros carreiros que agatuñan como a un sol constante entre as sombras de pedra as que un soplo de titán deu forma de aire. Campía onde o Pedregal leveda. Moitas noites eu soño cun refuxio ali, no labirinto, entregado a alentar nas palabras por lles dar forma, como se fosen rochas, tamén elas, como aire. Bueno, Chisco, pois agradecido de vir aquí, de acompañarme a esta Illa Lobeira. E bueno, quero que fagas un compromiso público, que o teu seguinte libro, que non vou desvelar de que vai, pero que o veñas a presentar precisamente aquí nesta Talaia Atlántica de Illa Lobeira, que o veñas a presentar non na primeira presentación, nin na segunda, pero unha das túas moitas presentacións, que sea aquí, vale? Veño contigo porque ademais ti és parte principal dese libro. Bueno, que medre o mar! Que medre o mar! Medre! Viva Lobeira!